Bueno, vimos empezando. Boas tardes, moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos hoxe nesta nova actividade da Fundación Luces. E eu sou Ana Luisa e veño aquí en nome do padroado da Fundación a empezar o acto, nada máis, non? Simplemente sabedes que a Fundación ten unha andaina curta, levamos nada máis que 3 meses traballando, este creo que a cuarta actividade que facemos, e entre os obxectivos da Fundación, un dos principais é ser un espazo de encontro da cultura galega o máis amplo posible, o menos sectario posible, e ainda que efectivamente detrás da Fundación está a revista Luces e o entorno, o mundo da revista Luces, parecíanos unha ocasión estupenda de mostrar este espírito de colaboración que ten que haber dentro do mundo da cultura, pois traer hoxe a presentación do último número da revista Grial. E, bueno, agradecerles que accederan a vir a presentar a revista aquí, por a miña parte e por parte da Fundación, pois nada máis que manifestar o compromiso continuado que temos con seguir facendo este tipo de actividades e que esperamos contar coa maior presencia de actos, de público e de ponentes. E nada, xa vos deixo con eso. Boas tardes, un placer estar aquí convidados pola Fundación Luces, entre outras razóns porque está detrás a revista Luces de Galiza, así que unha cortesía da revista cultural, traer aquí un número de Grial. Moitas grazas tamén a todos por acompañarnos hoxe. O que nos trae aquí sobre todo deste último número da revista Grial, o número 224, este apartado monográfico da revista. Como sabedes, a nosa revista está organizada desde hai anos xa desta maneira, que hai un tema monográfico en cada número, despois hai unha serie de distintos seccións, de distintos asuntos, de artes, de comunicación, de actualidade, etc. Pero hai este tema monográfico que focaliza o contido de cada número, e este último número do ano pasado, de feito, o foco está posto no Pazo de Meirás. Meirás, a sombra da ditadura. Hai que dicir que nós, desde a revista Grial, desde hai tempo que, realmente desde o 2003, en que Víctor Freixanes e eu nos puxemos ao cargo da dirección da revista, vimos prestando atención a cuestións relacionadas coa memoria histórica. Estivemos revisando un poquinho antes de vir números anteriores por coller xusto a memoria histórica. Foi Historia e Memoria do 36. Temos aquí que neste caso foi coordinado o número por Lourenzo Fernández Prieto, outro historiador colega dos presentes, pero xa fixáramos no 2006 tiñamos aquel de Memoria do 36 tamén. O sea que é unha cuestión que na revista viñamos tratando e viñamos prestando atención desde moi atrás. Aquí, no número que nos toca hoxe falar, é algo máis que memoria do 36 ou historial do 36 ou recordar determinados aspectos do 36. En algúns casos atrás tratábase, por exemplo, un dos números falábase sobre todo da represión sobre o sistema educativo, sobre a universidade, sobre o profesorado. Pero no último número que citei, o de 2016, Historia e Memoria do 36, estaba alrededor daquela exposición que se fixo en Compostela, que comisariou tamén, que foron Alfonso Mato e Pinto, de Lourenzo Fernández Prieto, que fixeras unha exposición en Santiago sobre o 18 de xullo na cidade, en Santiago. Estaban recollidos varios traballos sobre ese tema neste número da revista. Aquí estamos sobre un tema que ainda é de máis actualidade, é dicir, que eu creo que caracteriza
monográfico frente aos anteriores e que o tema é moi actual, pois que é o Pazo de Meirás. Neste caso, a verdade é que a proposta de colocar este tema na revista veu da man de Xosé Manuel Núñez Seixas, que supoño, como explicará el despois, organizara un curso de verán sobre o tema de Meirás, e son, diríamos, os artigos que se publican aquí partiron deses traballos, deses relatorios que se presentaron no curso de verán que organizara deste Grandío e Seixas. O que temos aquí son unha serie de traballos con distintos aspectos. Un primeiro, que é o que fai Xosé Manuel, que é facer cos lugares do ditador. É un percorrido moi interesante, como sempre fai el, moi documentado, de que se fixo en distintos países de Europa cos lugares de memoria, de distinto tipo de memoria, de ditadores como Mussolini ou Salazar, que ten unha preciosa placa na súa casa natal que di: aquí nasceu en 28 de 4 de 1889 Dr. Oliveira Salazar, un señor que gobernou e nada roubou. Nada roubou. No caso de Mussolini fala da cripta, no caso de Enver Hoxha fala de unha pirámide impresionante que ainda se conserva, vai percorrendo, no caso de Hitler, desde o lugar de nacimento de Hitler a tumba dos seus pais. A verdade é que a tipoloxía de lugares de memoria das ditaduras e dos ditadores é fascinante, e o que fai aquí é un pouco das dificultades que teñen as sociedades democráticas ou post-ditatoriais para xestionar esta cuestión da memoria dos lugares do ditador, que xa vos digo, son máis variados, onde naceu, ata onde morreu, ata onde que facer co gran palacete que se construiu para autoconmemorarse, etc. É a xestión moi problemática en moitos países europeos deses lugares de memoria. Por tanto, o que fai Xosé Manuel basicamente contextualizar o tema Meirás dentro sería a problemática en Europa, na Europa post-dictaduras de distinto tipo, de distinto carácter. O segundo artigo, que o agasallo das torres de Meirás de Manuel Pedro Lourenzo e Carlos Babio Urquidi, ten este subtítulo moi significativo: un afán de presencia ante el caudillo, unha frase que se debe á inmortal pluma de Wenceslao Fernández Flórez. Básicamente, o que nos conta, casi que nos evoca, porque este artigo está escrito con un ton moi evocativo, casi nos retrata incluso o ambiente daquel marzo de 1938, cando se empezan a mover os fíos para que o Pazo de Meirás ou as torres de Meirás o seu día pasen a familia da Pardo Bazán, da filla da Nora, a mans do caudillo, mediando unha serie de personaxes da elite local coruñesa, de distintos, desde Pintor Sotomayor a banqueiros como o Pastor de la Maza, xerarcas do movimento, como empezan a mover os fíos para que se produza a transferencia, como é o ambiente que rodea isto entre a propia veciñanza, como o que se pretende presentar como un agasallo que sae do espontáneo voluntarismo entusiasta do pobo galego e coruñés, despois de varias manobras, sempre forzando, violentando e impoñendo a especie de tributos municipais, fracasa e acaba na quebra a Xunta ou a comisión que ia gestionar isto. E logo tamén como se trama a primeira suposta venda, que non é tan suposta, pero que sería para o xefe de Estado, e por tanto sería para a propiedade do patrimonio nacional. Como o propio Franco, o seu contorno, se dá conta que iso é problemático porque xa significaría que non era propiedade persoal dele, sino que sería propiedade do Estado, e entón se fragua seguramente xa un simulada venda que permita que as propiedades sexan persoais do ditador e non de patrimonio do Estado. Entón, isto está
está contado por moi bo coñecemento de causa, porque de feito Manuel Pérez Lourenzo é autor dunha monografía sobre o tema, pero ademais está contado con moita reconstrucción, con moita vocación, non? Daquele clima, daquele ambiente, de como se vive aquilo. Está logo o traballo de Emilio Grandío, que non vou contar moito máis, porque tamén está ele aquí para falar deste asunto do papel funcional, pero tamén simbólico de Meirás como lugar de poder, de encontro de élites, de manexo de intereses, que converte a Coruña nunha especie de capital de verán do país, como eso responde aos certos intereses, como vive a especie de corte dos milagres que rodea o caudillo esas estadías veraegas en Meirás. E logo temos o traballo de Fernando Souto, o método Meirás, que máis veo que se foca a cara ao proceso de movilización social que xa arrinca de décadas atrás, de 2005, non? En que, bueno, pues todo que como vende moi atrás, isto, como cando se comezou esta movilización, realmente non se sabía moi ben como iba a acabar e non se esperaba que acabase, non había grandes esperanzas de que acabase ben. Entón, isto sería máis ben a focalización da importancia que ten a implicación cidadá, a implicación dos veciños, a movilización pública, para que o Comité de Recuperación da Memoria Histórica conseguise levar o caso ao punto no que chegou actualmente. Tamén está un pouco relatado todo o proceso movilizador que está aí. O traballo sobre a demanda da Abogacía do Estado, do Pacto de Meirás, que é o que corresponde a José Manuel Busto, é o traballo máis xurídico de todos, é o que menos me atrevo a resumirvos. Pero, bueno, en todo caso, máis ou menos, se nos fixamos ben, podemos ir seguindo, digamos, todos os aspectos legais e xurídicos que están detrás das distintas trapelas que se puxeron en marcha para alienar eses bens, digamos, primeiro da propiedade da xente, logo da propiedade do Estado, de onde estarían tamén, por tanto, os puntos en que se podería recorrer xurídicamente e darlle a volta desde un punto de vista xurídico a todo este asunto. Esta un pouco é a idea do resumo panorámico do monográfico. Como vos digo, para nós, para a revista Grial, foi moi ben acollido o asunto, porque dá continuidade a unha preocupación constante de nosa desde antes, e ten, neste caso, a particularidade de que estamos tamén, de alguma maneira, participando, colaborando, incidindo nunha reclamación que está viva, que está sin resolver, e que, desde a nosa modesta posición, tamén queremos poñer o gran área para conseguir a finalidade que todos aspiramos, que isto volva o dominio público, o dominio do Estado, o dominio de uso, disfrute do público. Nós, naturalmente, e a todos os colaboradores da revista, porque, como sabedes, no caso da nosa revista, moitas outras revistas deste tipo, a colaboración puramente voluntaria, non ten ningún tipo de retribución, e, por tanto, todos os traballos, sobre todo os traballos que supoñen un labor importante detrás deles, traballos, digamos, máis fáciles de facer, outros que implican un traballo previo, un labor previo máis intenso, pois son entregados generosamente para que nós, por a nosa vez, hagamos a difusión destes asuntos. Así que agora creo que llevo a dar a palabra a Emilio Grandío, que, como sabedes, é profesor de Historia na Universidade de Santiago. Gracias. Bueno, antes de nada, agradecer a todos vos a presencia, agradecer a Fundación Luces a predisposición para presentar este número, agradecer a revista Grial tamén a súa predisposición tamén do primeiro momento para levar adiante este proxecto, non? Proxecto que ben dixemos fai un par de días non podía estar mellor embarcado con varios artigos, entre eles de José Ramón Barreiro, de Ramón Villares, co cal creo que foi unha perfecta rúbrica o que aprendimos. Ben, eu vou tentar falar basicamente do que o número xa
xa comentou Monteagudo un pouco. Vou tentar ir un pouquinho por outro lado para coller un pouco todo o poliedro, ou a maioría do poliedro explicativo do que é o Pazo de Meirás. Como ben dixo Monteagudo, isto parte das ponencias dun curso de verán. Isto parte dun curso de verán que foi realizado en xullo deste ano, e que pensábamos que eso non tiña por que verse desaproveitado e que podíamos aproveitarlo de outra maneira e difundirlo, tamén divulgarlo de outra maneira. Ese curso de verán chamábase o Pazo de Meirás pasado ou presente. Esta é a historia na que estamos. Esta é a idea que intento transmitir eu con a miña pequena contribución a esta presentación. É evidente que é un feito do pasado, pero ahora mesmo é un asunto absolutamente presente. Eu non creo, isto é unha cuestión que pensei así de cando en vez, non creo que existira un tema de maior confluencia e aceptación da sociedade galega e da súa representación política tamén, e da súa representación institucional a favor de algo. Non o creo, non sei se ni siquiera o Estatuto de Autonomía, entendo que non. Creo que é verdade que é un ir contra algo, contra algo que parece xa pasado, pero que non é, que é presente. Nesta condición é no que queríamos chamar isto, porque, de feito, dentro de uns días empezamos o xuizo, haberá réplicas, haberá demandas, haberá recusacións, pero vamos, é presente, é unha cuestión absolutamente presente. Esta historia comeza, non vou a tentar dar moito rollo, pero sí que quero xogar con este pasado presente, por unha cuestión. Esta historia comeza na primavera de 1938. Na primavera del 38, o Concello, Deputación de Coruña e o Goberno Civil da Coruña deciden darlle un agasallo ao xefe do Estado triunfante, o caudillo dos ejércitos, directamente, o generalísimo. Aquel que está mandando, que está triunfando na guerra civil. E pretenden darlle un agasallo non porque sí, senón porque queren competir con outras cidades importantes a hora de darlle un pazo de verán, a hora de ter o caudillo, a corte, para entendernos, a corte de Madrid, no verán ou todos os veráns disponibles. Isto leva moitas relacións, evidentemente hai uns intereses detrás notables, lógicamente. Isto comeza, xa digo, na primavera do 38. Inicia o agasallo que se fai, teóricamente, en torno, como todos sabemos, ata fai un pouco tempo, se fai a través de donacións, requisas, un formato bastante tradicional. Pero semella, cando menos na propaganda do réxime, e que se trasladou prácticamente a todos os nosos días, semella casi un regalo, un agasallo. Realmente esa imaxe de agasallo se difundiu tamén fai pouco tempo, fai aproximadamente 15 anos. Ese agasallo, en calidade de xefe do Estado, como dice a doazón do Pergamino, perdón, o Pergamino, que fala da doazón, ese agasallo vai ser rubricado cunha venta a favor da Junta Propazo. A Junta Propazo era o ente que nunca foi unha institución, nunca pertenceu a ningún Estado, nunca foi público, simplemente unha reunión de forzas vivas para entendernos, autodenominada Junta Propazo, e esa Junta Propazo adquire a propiedade do Pazo. E adquire un momento que acaba de aparecer nos sótanos, teóricamente nos sótanos, da Audiencia Provincial da Coruña fai escasos meses, no verán, ou un pouco antes do verán deste verán. Ben, se acometen obras para a chegada do caudillo, para darlle o agasallo, e Francisco Franco, non sei se casualidade ou non, inventa un segundo ano xacobeo, literal, inventa o segundo ano xacobeo no ano 38, para vir aquí en decembro do 38 o xacobeo era o 37, pero inventase, literal ademais, un novo ano xacobeo para vir en decembro do 38 a recibir ese agasallo do Paz. Ben, ese proceso continúa, se sigue adecentando, se utilizan fondos públicos, lógicamente, etc. En maio, o 24 de maio de 1941, esta era a idea que tiñamos que fai ben pouco tempo. O 24 de maio de 1941, Pedro Barrié, en calidade de apoderado de Franco, recibe e dá a Francisco Franco o contrato que aparecía ata fai un pouco tempo antes que aparecera o 38. Por lo tanto, hai dous contratos, bueno, despois José Manuel creo que insistirá máis ou non neste aspecto, pero son aspectos que foron determinantes a hora de presentar a demanda, sen dúbida ninguna. O
O caso é que, dende o 41, con ese contrato de compraventa que xa existía, que xa se coñecía no principio do Pazo de Liras, chegamos prácticamente a todos os nosos días. Aquelo foi un asallo, se lle detraíron a parte os funcionarios, etc. Na primavera ou no verán de 2006 ou 2007, sai a luz pública un informe asinado por un tenente coronel da Guardia Civil que ven de inspección a Coruña, a ver que pasa co goberno civil e que pasa, sobre todo, co período de goberno de Javier Muñoz de Aguilar, o gobernador civil da Coruña, que despois será, por certo, xefe da Casa Civil do Generalísimo durante moito tempo. Nese informe aparece, sai a luz, precisamente, no 2006 ou 2007, non me acordo exactamente, que eses cartos de doazón, ese agasallo da provincia, etc., non chegaban. E houve que, literalmente, prorratear de todos os concellos da provincia unha cantidade determinada para chegar a pagar o importe determinado para da venta ou da compra. Por lo tanto, a partir de aí comeza a activarse un movimento no que isto terá que ver co final, xa digo, estamos falando de fai 13 anos, 14 anos. É un movimento de medio prazo, é como unha bola de neve, na que se foi sumando xente. Un movimento que empeza, evidentemente, no movimento civil, sen dúbida ninguna. A Comisión da Recuperación da Memoria Histórica, Fernando Souto ten aquí tamén o espazo da Comisión, porque entendíamos que sin esa movilización civil, evidentemente, non se pode cambiar as cousas. É un proceso que se fai gradualmente, que pode ir ben, pode ir mal, pero que, desde logo, hai que ter en conta que a forza desa protesta empeza e continuará ata o final, sen dúbida, o apoio a esa sociedade civil. O que decía ao principio, non creo que haxa un movimento de aceptación en toda a sociedade galega, un tema no que haxa tal cantidade de aceptación da sociedade galega respecto á devolución do Pazo de Liras. Comeza coa sociedade civil, concretamente coa Comisión de Recuperación da Memoria Histórica, comeza co Concello de Sada, tamén, que ten en conta de primeiro momento, comeza a aparecer investigadores, comeza a aparecer estudos, comeza a sumarse as universidades, comeza a sumarse institucións. Neste caso, hai que ter en conta que a Deputación da Coruña comeza dende o ano 2016, pode ser? Sí. 2016, a montar unha alternativa tamén aquela Junta Pro Pazo, unha especie de remedio daquela Junta Pro Pazo chamada Xunta de Evolución do Pazo, na que están implicados todos estes sectores ou representantes de todos estes sectores. Xa digo, universidades, investigadores, institucións, etc. Comeza a aparecer o apoio de concellos. O ex-concellal Xosé Manuel Sande estaba tamén presente naquela reunión, estaba o Concello de Sada, estaba a Deputación Provincial, comeza a aparecer. E aparece, sobre todo, un elemento que non tiñamos previsto, a priori, que foi a Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura, que, a través de determinadas propostas, ao final leva adiante un mandato parlamentario aprobado por todas as forzas políticas de formar unha comisión de expertos que elabora un segundo informe. A comisión de expertos que estaba dirixida polo profesor Luis Seixas. Esa comisión de expertos tamén é moi forte, moi potente, con representación de todas as universidades galegas, con representación de colexios de propiedade, boa parte da representación tamén da Concejalía de Cultura, aqueles que redactaban os informes VIC, é dicir, unha comisión moi potente, na que ao final aparece un segundo informe. Ben, finalmente, o que se levaba era que todo isto se podía levar adiante a Abogacía do Estado. E se presentou esa Abogacía do Estado. Finalmente, o director xeral de Memoria Histórica, daquela, Fernando Martínez, e hoxe en día tamén Fernando Martínez, secretario xeral, nos sorprendeu, precisamente, cando estaban falando de todo isto, no remate do curso de verán, dando a primicia de que a Abogacía do Estado va a asumir esta demanda e que non podíamos ter mellor colofón para ese curso de verán, precisamente que o propio Fernando Martínez que estivera ali e que agradecera, o que fixo realmente, agradecer este movimento dende a base, xa digo, de 12, 13, 14 anos, que finalmente derivou nesta demanda. Simplemente para rematar, porque todos queremos falar, e todos creo que sufrimos de incontinencia verbal en parte,
Simplemente para rematar dúas cousas. Eu creo que isto se proba tamén no artigo de Fernando Souto, coincido plenamente con él, lle chama o método de gas, se pode chamar como queira, pero de logo creo que a parte da sociedade civil, a parte das institucións, a parte dos investigadores, todos remaron xuntos en torno a un obxectivo común. Un obxectivo común no cal non había problemas internos, sino que todo o mundo remaba xunto en torno a isto. Este, para min, foi a explicación, e para moitos de nós, foi a explicación do grande éxito. Non houve ningún tipo de problema nesse sentido. Todo o mundo remou xunto en cargo a un obxectivo común e, finalmente, semella que está en vías de conseguirse. Nada máis, José Manuel Busto. Moitas grazas, Fundación Luces, por acollernos esta tarde, esta noite aquí para presentar este número da revista Grial e, por suposto, gracias aos responsables da revista Grial por ter acollido a idea que lles trasladou José Manuel Seixas para facer este case monográfico sobre Meirás. Bueno, como decía Emilio, eu tive a oportunidade de coñecer a José Manuel e a Emilio precisamente formando parte desa comisión constituída no seu da Consellería de Educación e Cultura da Xunta de Galicia, respondendo a unha iniciativa do Parlamento de Galicia de constituir unha comisión chamada de expertos para estudiar as vías de devolución ao dominio público do Pazo de Meirás e, ademais, a condición de que fora sen custe para o erario público. Obviamente, vías para a devolución ao erario público con custe había varias, simplemente a compra os herreiros do dictador ou ben a expropiación do mesmo, pero obviamente todas tiñan custo. Eu tive unha primeira aproximación á realidade xurídica do Pazo cando formei parte tengo a oportunidade de formar parte desa comisión. É certo que tamén se ten dito, os que me precederon a uso da palabra, realmente o Pazo de Meirás era probablemente dos tres símbolos da ditadura, dos tres símbolos en inmobles, en edificacións da ditadura. Había o Pazo do Pardo, o Val dos Caídos e probablemente o Pazo de Meirás é o que a nosa memoria icónica da ditadura, que só a vivimos afortunadamente só uns poucos anos, temos de lembranza. Bueno, pois os traballos desa comisión nos momentos iniciais e encontrámonos probablemente, e xa conto unha vivencia persoal, das dúas, tres primeiras reunións que tivemos, a primeira delas a finais de novembro do ano 2018, outras de decembro antes do Nadal e outra volta do Nadal. Unha sala sen calefacción. Sí, pero bueno, teníamos a reunión tamén certamente nun lugar emblemático, pero fora deso... Pero as facilidades logísticas eran limitadas. Bueno, sí, certamente. E a sensación era de certa desilusión, de certa inquedanza acerca de que fóramos quen de chegar a un resultado que fora conforme co encargo que tiñamos. Partíamos dun feito que era que, iso foi un dos primeiros documentos que tivo coñecemento a comisión, era que o Pazo estaba no rexistro da propiedade de Betanzos, responde pola demarcación territorial, inscrito, no seu momento, o nome de Francisco Franco, a súa dona, Carmen Polo, e, tras a morte de ambos, o nome da súa filla, Carmen Franco Polo, e era a titular do rexistro da propiedade nese momento, con consecuencia da morte da filla única do dictador e da dona, pasaba os fillos desta e teníamos unha realidade xurídica que era esa inscripción no rexistro da propiedade con ese titular e que partía de esa compra-venda, en principio unha compra-venda autorizada por un notario no ano 1940.
E esa é a realidade que se puxo en riba da mesa. Certo que había outras circunstancias as que xa se tiña tamén coñecemento e que non cadraban en absoluto con esa compravenda do ano 41, do agosto do ano 41, e era que se tiña constancia desa chamada, tal cual, ofrenda do Azón do ano 38, de marzo do ano 38, e que nesa visita de que falaba Emilio Grandío de Franco a Galicia, xa nas postrimerías da Guerra Civil, que era bastante evidente que se iba a convertir en un xefe de Estado, a principios do mes de decembro do ano 38, que con ocasión de vir a darlle o abrazo ao apóstolo Santiago, pois iba tamén vir a aceptar esa razón que lle facía a Junta pro pazo del caudillo. Claro, a pregunta que se fai un xurista cando dice, bueno, se alguén lle vai a doar algo a alguén é que primeiro ten que ter adquirido para poder doar. E esa era unha das primeiras preguntas que eu me facía tamén, internamente, como se adquiriu. Bueno, sabíamos, tiñamos conocemento e fundamentalmente que a documentación que aportou o grupo de investigación de Historia da Universidade de Santiago de Compostela, de profesores Bandidas Núñez Seixas, fomos tendo a oportunidade de coñecer moita documentación, tamén algunha dela, sin dúbida, coas ideas e cas referencias que contén o libro sobre Meirás de Manuel Pérez Lorenzo e Carlos Babío, e se fixeron esas investigacións tamén nos arquivos, na casa, no arquivo xeral de Palacio, no arquivo que está aquí na Coruña da zona militar noroeste, no arquivo militar intermedio, e na Casa Civil do xefe do Estado. Pero te dicía que teñamos noticias de que, efectivamente, a forma de que hubiera de recaudar os fondos esa Junta pro pazo del caudillo foran distintas, algunhas excepto aportacións directamente de concellos, outras da propia Diputación Provincial de A Coruña, e había noticias de unha serie de requerimentos dirixidos directamente por Julio Muñoz de Aguilar, o Gobernador Civil da Coruña, aos alcaldes de distintos concellos da comarca para que fixeran, recaudaran os seus veciños fondos para darlos a Junta pro pazo, e que justamente a Junta pro pazo adquirida das herdeiros de Emilia Pardo Bazán o Pazo. Por las noticias que aparecían nos medios de comunicación, na prensa, do marzo do ano 38, e por noticias de telegramas que se enviaban a Franco comunicando e a adquisición do Pazo, sabíamos que a Xunta pro Pazo nese momento, nese mes, tiña feito algún tipo de negociación, algún tipo de adquisición coa herdeira de Emilia Pardo Bazán, que era a viúva do seu fillo, o fillo fora asesinado, que tamén o seu neto, que quedaba a viúva, e a irmá do cónxuxe da filla. Tanto na venda como primeiro nunha escritura de aceptación da herencia de Emilia Pardo Bazán para que poder venderla. Tiñamos noticia, decía no seno da comisión, de que existía esa compravenda, pero e no informe que elaboramos fíxose especial referencia á existencia desa compravenda, pero non tiñamos materialmente o documento no que se formalizara esa compravenda. E aí, fundamentalmente, era o feito que diferencia a demanda que interpón a Abogacía do Estado, acollendo a todos os argumentos do informe xurídico que aprobamos no seo da Comisión, referido respecto dos documentos que manexáramos na Comisión. Nosotros tiñamos noticia de que efectivamente eso existía, pero non tuvemos formalmente esa compravenda. Compravenda da Junta pro pazo para doarlo despois a... Claro, xurídicamente eso tiña dous fallos.
E a dos fallos, pum, decía Emilio, a Junta Pro Pazo era unha institución que formada por, se me permite esa palabra, por prohombres do momento, obviamente próximos ao novo réxime a piques de instaurarse, pero xurídicamente non era nada, nunca se constituíra como nada. E se unha entidade deste tipo non ten o que chamamos personalidade xurídica, non pode adquirir bens para sí e tampouco, obviamente, pode doarlos. E además que o segundo aspecto é que as doazóns, cando se doa algo e quen adquire non está protegido a diferencia de quen compra algo pagando un precio. E este era o fallo que tiña que probablemente os asesores xurídicos de Franco no seu momento detectaron e pensaron a forma que tiña para darlle a eso unha realidade xurídica de maior protección. E esa realidade xurídica de maior protección foi mediante unha escritura primeira de aceptación desa herencia de Emilia Pardo Bazán, unha escritura pública, un título público, e a partir de aí a herdeira de Emilia Pardo Bazán que yo vendera a Franco e a súa dona, que o adquiren como ben ganancial nesa escritura de agosto do ano 41, e como temos xa unha primeira escritura pública, que é esa aceptación da herdanza, e como temos a esa venta, temos dous títulos públicos, dúas escrituras públicas, e iso que permitiu inscribir inicialmente no registro da propiedade do Pazo de Meirás. É certo que despois foronse adquirindo outras fincas extremeiras con esta, e ese proceso de adquisición continuou hasta o ano 62. Son 15 fincas registrais que forman parte do complexo inmobiliario do Pazo de Meirás. Ben, bueno, claro, e con ese estado de cousas, o que nos, e creo que xa me están alongando demais, pero bueno, simplemente, claro, decía, bueno, se temos ese estado de cousas, como vamos a argumentar xurídicamente que o Pazo non é de quen aparece no registro da propiedade, sino que o Pazo é un ben de dominio público? Bueno, pois, xurídicamente, a resposta que atopamos no seo da Comisión e que acolle a demanda da Abogacía do Estado é que, desde o ano 38, se se quere, desde o ano 41, e a esos efectos é igual, atacando menos 20 de novembro do ano 75, o Pazo estuvo vinculado sempre ao exercicio das facultades propias da xefatura do Estado. Pero non só que estuvera vinculado ao exercicio propio das funcións do xefe do Estado, é dicir, a prestar unha función pública, un servicio público, senón que tamén se acreditou documentalmente e na demanda da Abogacía do Estado así se fai tamén, todos os custos, todos os gastos de obras de mellora, de acondicionamento, de reforma, de conservación, de mantemento se facían no Pazo, igual que se facían no ben que forma parte do Patrimonio Nacional, que era o que é o Pazo do Palacio do Prado. E iso está documentado e absolutamente detallado. E non só iso, sino que tamén, para facer unha obra que podemos entender menor, pero que ten unha significación xurídica moi relevante, e que nunha das fincas, na parte sur do Pazo, se fai unha expropiación para facer a entrada e os accesos do Pazo. Realmente unha expropiación para un fin de servicio de utilidade pública. Ben, entre os anos 38 ou 41, da mesmo, até os anos 75, pasaron máis de 30 anos de vinculación dese Pazo de Meirás a ese fin, a esa utilidade pública. E iso que permitiu é que o Estado o adquirise por un mecanismo que chamamos a usucación, a prescripción adquisitiva, o uso continuado vinculado a unha función pública durante máis de 30 anos. E ese é o argumento que se expón, que se argumenta no informe xurídico da Comisión que acolle a demanda da Abogacía do Estado. E a última pregunta é que con el remate e despois, se tendes a ben ou se tedes as explicacións adicionais. Outra cuestión é que ocorre dende 20 de novembro do ano 75 ata que, creo recordar, lembrar,
desde xullo do ano 2019 que se formaliza a demanda de reclamación da propiedade aos herdeiros de Franco interposta pola Abogacía do Estado e da que está a coñecer o xulgado de primeira instancia número 1 aquí da cidade de Arco. Bueno, unha vez que un ben adquira a condición de dominio público, de ben de dominio público, os bens de dominio público xa non se poden adquirir privadamente, é dicir, ainda que entre o ano 75 e poñamos 2019 teñan pasado máis de 30 anos e sigan posuindo os herdeiros, primeiro a viúva, logo a filla, logo os netos de Franco, eso non ten relevancia para que perda esa condición xa adquirida de ben de dominio público. Igual que se eu ocupo unha parte da playa de Riazor, Torre de Hércules, ou unha parte da rúa desta rúa, non vou adquirir nunca a súa propiedade, por máis que a posúa durante máis de 30 anos, que é un ben de dominio público, pues, tampouco os herdeiros de Franco poden adquirir ese ben que era originariamente de dominio público. E queda un simple detalle, non menor, certo, que, bueno, se entre o ano 75 e o 2019 fixeron algún tipo de inversión, algún tipo de obra, algún tipo de acondicionamento no pazo, con fondos propios terán dereito a recuperar. A norma dice que sí, sexa cal sexa o tipo de posesión, ainda sendo que chamamos unha posesión de mala fe, ainda tendo coñecemento de que non pertence, se alguén contribúe ao mantemento, ten dereito a recuperar ese nota. Esa é unha cuestión que se decidirá despois, unha vez que remate este procedimento de declaración ou a sentenza que declare que Pazo de Meirás é un pazo, un ben de dominio. Moitas gracias e sinto que me espallei demasiado tempo e sobre todo porque bueno, é un biólogo asunto ao final, pero que estamos todos pendentes ata nos interesa a curiosidade. É certo que se pode ter por afición a historia, pero dificilmente se ten por afición o dereito. Iso é verdade. Bueno, moitas grazas. Para as palabras para rematar, en primeiro lugar agradecer naturalmente a Fundación Luces a súa xenerosa acollida e a todos os presentes e as presentes agora a vosa asistencia a este acto un venres ás 8 da tarde. Compostela sería impensable organizar algún venres ás 8 da tarde, que, bueno, cada cidade ten os seus tempos da Corus e sempre son diferentes. En segundo lugar, obviamente agradecer a revista Grial a súa boa acollida do que foi inicialmente unha proposta que debatemos no seu grupo de investigación, o grupo Hispona, sobre que facer con algúns dos materiais que se presentaran no curso de verán, que dirixiu o profesor Gandío a Ensala na semana do 18 de xullo do 2019. Pareceunos que era unha boa idea dar a coñecer isto nunha revista como Grial, primeiro, por prestixio consolidado da revista Grial, segundo, porque o que queríamos era chegar a un público, digamos, non estritamente académico, ni tampouco a un público que fose meramente interesado na historia, senón que cumpría un achegamento interdisciplinar sobre un tema de actualidade. Eu vou dicir que na miña condición que eu tive de presidente da Comisión de Estudo sobre o Pazo de Meirás, digamos, constituye a iniciativa ou por encarga da Consellería de Cultura, que pola súa vez cumpre un mandato do Parlamento de Galicia. Penso que isto é importante salientar, porque non era a comisión da Xunta, que máis veces se dicían nos medios, unha comisión de estudo, pero que cumpría un mandato unánime por lo demais do Parlamento de Galicia, aprobado por todos os grupos parlamentarios. Eu cheguei a iso por pura casualidade, xa hai 3 anos que lembro di que varias escribindo sobre as Meirás, cuestións relacionadas con isto, diría que titoleas, cheguei isto por pura casualidade porque o profesor Grandío non quiso presidir a comisión. Isto era outubro, novembro de 2017, eu vinha de chegar de estar 5 anos na Universidade de Múnich e o conselleiro de Cultura, que é en excelencia, que é un compañero non sei facultade do departamento de Xeografía, chamou o profesor Grandío e dixo, mira, pois hai isto,
Pois o gran tío pasoume, digamos, o asunto a min, o argumento, pero todos esos catedráticos de dereito, non fai alguén de máis peso, creo que se refire que son estou máis corto. Entón, bueno, pois a min, tal e como me plantexaron, eu, a verdade que, podese dicir, máis ou menos de maneira bastante insistente, ao Consello de Cultura, porque teña algo de trato persoal, se dixe, bueno, pero ides en serio. Porque obviamente non me vou comprometer nisto con prestigio e tal para que despois o metades nun caixón. Se ides en serio, que se nos ven. Sí, por suposto. Eu cheguei a aquela comisión, cando nos reunimos efectivamente no Hospitalillo de San Roque, en Santiago, finais de novembro, comezos de decembro de 2017, cheguei a aquela comisión un pouco pensando a ver como respiran os e as integrantes. Porque efectivamente, a diferencia da comisión que nos vamos a establecer a iniciativa de Platación da Coruña, que cada quen era de su padre e de su madre. Isto é, eu non coñecía a grande maioría, eu somente, eso sí, pedira que estivese o profesor Grandío, porque sabía que coñecía moi ben o tema das Torres de Meirás en detalle, como así se mostrou, e o resto eran xente designada, representantes de institucións, do colexio, non só das 3 universidades galegas, da Reputación da Coruña, letrados da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, representantes do Colexio de Notarios, Estado da Propiedade de Betanzos. Eu, a verdade, pensaba, alguén seguramente vai sair a dicir, home, deixados Franco en paz, vos sempre remexendo estas cuestións, deixando os mortos tranquilos, que máis ten, estes perros flautas agora sempre, primeira sorpresa moi agradable foi que todo o mundo estábamos de acordo. Estábamos de acordo na xustiza, na oportunidade da empresa, con diferentes tonalidades, con diferentes acentos, algúns con máis insistencia que outros, pero que ali todo o mundo estaba desde o primeiro momento polo lado. E tamén constatábamos outra cousa, era complicado. Era cando menos moi complicado, porque non fora, xa se explicou suficientemente aquí, non había unha expropiación previa. Por tanto, non era que volvese ao dominio público, senón que como iso podía reverter en dominio público. Traballamos para que isto non se convirta nunha tertulia que nos vemos aquí, estamos 2 horas layando malincónicamente, que difícil é isto, pois ímonos informar previamente, porque logo tamén nos demos de conta de que, aparte, digamos, de humanidades, sabemos pouco de dereito, parte de dereito, pues, sabía todo sobre o proceso de adquisición das Torres de Meirás, tanto que algo de dominio público que se coñeza. A partir de aí, pues, foronse perfiando dentro dun escepticismo inicial, pues, unha vía. E a vía foi, realmente suxerida polo profesor Augusto, que foi a dar su capítulo. Como é sabido, a Comisión da Xunta de Producción do Pazo optou por outra vía xurídica, ou razóns xurídicas que consellaron, digamos, esa vía. Foi unha vía que, ademais, contou co aval e, sobre todo, con un importante acopio documental que non se coñecía, ou que complementaba moito do que xa se sabía, que fora exposto por Manuel Pérez Lorenzo, tamén membro do seu grupo de investigación, Carlos Badío, no seu libro Meirás, un pazo, un caudillo, toda a documentación sobre o arquivo de Palacio, sobre os gastos de mantemento do Palacio do Pazo de Meirás, a que correspondían, como, ademais, aí eso fora mantido con cartos públicos de maneira ininterrompida, mesmo, bueno, detalle, que para aproveitar o papel, unha vez no Palacio, puñan en Torribape e logo aproveitaban e puñan unha A e unha Z así grandes, Pazo. Eses eran os mesmos papéis que se envían despois para facer as encargas, as encomendas da cociña, etc. Que despois, curiosamente, eran producidas en parte dentro da propiedade, é dicir, producidas, digámoslo así, eran beneficios que repercutían en prol dos francos, é dicir, os ovos das galiñas, a granxa, os grelos, etc. Despois resulta que o erario público estaba a pagalos non o proveedor externo, non a Praza de Abastos da Coruña, senón a unha empresa que producía para o franco. É unha empresa, unha explotación, os gardas hortelanos, aqueles que chamaban. É dicir,
Vendíanse a súa propia Vendíanse a súa propia, sí. É dicir, ante ese extremo chegaba a tutela. Entón, primeira constatación, atopamos unha vía que despois serviu en boa medida de fundamento da acción interposta pola Alguacil do Estado. Segunda constatación, había un consenso bastante xeral sobre a oportunidade de que o Pazo de Meirás, as torres de Meirás, repercutisen en dominio público, e iso tamén quería dicir que a sociedade algo mudar. É dicir, xa digo, os acentos, finalidade, non todo o que se movilizara, obviamente, etc. Ben, pero que non era algo que batía, digamos, coa oposición, porque moitas veces ten que defrontar outras iniciativas en prol da normalización do axuste de contas do pasado, a normalización dunha cultura da memoria democrática. Vímolo un pouco co tema do Val dos Caídos. E iso parte tamén ten a ver co feito de que, como se explica nos artigos tanto do profesor Grandío como de Lito, Pérez Lorenzo e Carlos Babío, xa no ano 38-39, digamos, a opinión pública local non vía contar os odios ter que contribuir unha suscripción forzosa para que o caudillo e a súa familia posuísen un pazo, porque a idea inicial non era darlle a propiedade aos francos, a idea inicial era adquirir iso, adquirir as Torres de Meirás e que fose, que iso desfrutase o xefe do Estado. Tería sido todo moito máis doado, como ia Cazor, morre Franco e iso pasa en fatura do Estado e despois pasaba ao dominio público. Non, é que houve unha privatización desde un principio, que se explica razóns, entre outras tamén por a propia incertidume, sobre o desenlace da guerra, sobre Franco tampouco non sabía se ia estar no poleiro 10 anos, 20 anos, 30 anos. De certo, daquela lle diña, Paco te vas a estar ata os 75, e vas a sobrevivir a Hitler, a Mussolini, etc. E probablemente non teria querido. É dicir, era un contexto de incertidume, por tanto, había que asegurar a mantenza. En este senso, eu empecé a fixarme co que se fixera noutros países. É un caso moito máis complexo, o caso español, por como se fixo a transición, porque non houve expropiacións nin asustes de contas. Despois do 75, as cousas foron como foron, pero tamén porque noutros países se contaban a grande maioría dos casos cunha vantaxe previa. É dicir, os que eu chamo lugares ditados son lugares vencillados de maneira moi persoal, moi íntima, a personalidade, ao nacemento, a morte, a vida privada dos ditadores. Se digo ditadores, non había ditadores, é dicir, aí aquí se quedan todos os homens. E normalmente se van a serie de patróns que se repiten, que son a casa natal, e aquí non falamos de todo isto da casa natal de Franco en Ferrol, son a casa natal, son a súa tumba ou mausoleo, ás veces os palacios de verano, pero tamén é certo que despois se pode improvisar outros moitos, como non había corpo de Hitler, por exemplo, pois moitas veces os neonazis escolleron a tumba dos seus pais, que morreran antes da Primeira Guerra Mundial, que estaba nunha vila de Austria. Pero, en fin, había normalmente eses patróns. En case todos os casos, se producira algún tipo de ruptura revolucionaria, era, digamos, utilizando a lingua esa transición, unha creba revolucionaria, ou vera unha ocupación exterior, unha derrota militar, pero mesmo neses casos había algunhas semellanzas. Outro día, precisamente como deste artigo vai ser un libro que se chamará de Dictadores e tumbas, en homenaxe a Sábato. Anuncio, spoiler. Eu outro día, estudando o caso da localidade natal de Mussolini, Predapi, onde está a súa cripta, e que é obxecto de peregrinación en certos días do ano por deceas, centos, ás veces milleiros de manifestantes neofascistas, encontreime con que hai un Meirás italiano, que ten bastantes semellanzas. E mesmo me pregunto, ainda comentábamos hoxe, se algún dos que estaban na Junta Pro Pazo non se inspiraría neste exemplo. Concretamente o que era o Palacio de Verán de Mussolini, se chama la Rocca dei Caminanti, está moi perto, digamos, da súa vila natal, Predapi, entre Predapi e Forlì, un castelo
medieval, veneciana. No ano 1927, a iniciativa tamén das autoridades locais e regionais fixose unha suscripción chamado ali, pois é un nome moi bonito, Préstito Litorio. Préstimo Litorio. Qual é Litorio? Litorio. De que? O fascio. Non. Tamén, naquel caso, ese préstimo non chegou a reunir os fondos precisos e, por tanto, pois, houve que, digamos, cubrir o que faltaba con fondos das institucións públicas. E ali, Mussolini pasou algúns, non tanto tempo como a Franco, pero se pasou algunhas semanas. Foi, por exemplo, se celebrou o primeiro Consello de Ministros da República Social Italiana, no 43, despois da liberación de Mussolini, foi un comando das SS. Pero o curioso era que, así como o Palacio Venecia, a presencia de Mussolini en Roma, etc., era propiedade do Estado, pasara despois a ser propiedade do Estado da República Italiana. Non era o caso deste palacio, que Mussolini, previsor, no ano 32, puxa nome na súa muller, dona Raquel Cuida Mussolini, que seguiu sendo propietaria dese palacio até o ano 62, que finalmente vendeu o Estado italiano. Pero, bueno, o está ben abandonado, etc. Agora é sede dun polo tecnolóxico de innovación con fondos europeos. Ten un faro enorme, ese faro supúñase que debía proxectar un feixe tricor, bueno, pois por donde era italiana cando estaba Mussolini, pero anunciar que o Luche estaba ali. Creo que eso a Franco nunca se dito. Era máis discreto. En todo caso, se foi xa unha inspiración, non sabemos, pero é máis historias como Meirás. En este senso, hai varios debates paralelos agora mesmo en varias partes de Europa que inciden en termos semellantes. É certo que nos levan vantaxe, aí se está a debater sobre o uso, sobre a resignificación ou non de tumbas, de mausoleos, de palacios de verano. É un debate que agora mesmo ten lugar en Predapio sobre se crear un museo do fascismo ao lado da casa natal de Mussolini. Un debate que temos en Portugal e que ao lado sobre se crear un museo Salazar, nas tres casas, digamos que na familia Salazar, que pasaron a ser propiedade do Concello hai pouco tempo. É un debate que se está tamén a producir en Austria, nomeadamente coa casa natal de Adolf Hitler, na localidade de Brauna am Inn. Un debate que agora mesmo en Albania sobre que facer en 1900, bueno, despois da súa morte, e que os envía a chamada pirámide de Tirán, e que non se sabe facer con ela, nos tinta rural, nos tal. Nos daba unha vantaxe, pero bueno, unha vantaxe. É dicir, a propiedade é eso. Levamos outra vantaxe. Mesmo no caso, nos casos máis difíceis, non está a guerra civil tan implicada con algúns destes memoriais de ditador, como é o caso do Vados Caí Begoña e tal, e por moito que fagas un museo moi ben feito con asesoramento profesional, vai ser inevitable que a figura do ditador se humanice, porque esa cama onde dormía, nos te conta que era alguén como a todo o mundo, por tanto, hai un aura especial deses lugares, non podes evitar que vayan saudosos e nostálxicos ao mesmo tempo que as excursións escolares. É un debate que, iso sí, eu contemplo con certa envexa, porque o gañá dentro de 2 ou 3 anos estemos a debater sobre iso. Debateremos fortemente que facer coas torres de Meirás. Que facer coas torres de Meirás. É dicir, nós temos unha vantaxe, que as torres de Meirás ten unha historia previa. É un lugar de memoria que non, que Franco usurpou, é un lugar de memoria, a Encellada de Miguel Pardo Bazán, a historia literaria e cultural de Galicia, etc. Pero, que facer co Val dos Caídos? Pois sí, como usted dixo, que facer coa Casa Cornina en su momento? Solamente podo dicir que hai outros debates como estes, pero que nestas cuestións tamén se aprecian, son, digamos, as lamas daqueles pós, bueno, esa transición e como se, digamos, o certo veo de tolerancia ou de silencio ou de permisividade que se deixou facer os descendentes dos estados. Vai. Moi ben, pois entón, vos parece, se queredes comentar alguma cousa, facer alguma pregunta, nos abrimos unha quenda de intervencións. Eu teño a curiosidade,
un de los servicios que non teño dereito como vicio, por eso a palabra subcampeón descubrí aí un pouquiño. En un contexto que ten algo que ver con este, pero justamente todo o contrario. O subcampeón foi o motivo polo que de momento lle deron a razón os francos no tema das estatuas de Santiago. Como pode ser que un mesmo argumento pode ser usado a favor e en contra de reclamacións que sobre o papel son, por lo menos para os que non entendemos o delito, son tan similares? Bueno, son similares porque nos dos casos estamos en presencia de unha adquisición a través por la tenza, por la posesión durante un período de tempo. E a subcampeón xoga nos dous sentidos. No Pazo de Meirás é certo que hai dúas peculiaridades. Unha é que partimos dun ben que originalmente era un ben privado, que Xosé Manuel vinculaba a propiedade da familia de Emilia Pardo Bazán e dos seus herdeiros, un ben indudablemente privado e que adquire a condición de ben público, de ben de dominio público. E unha vez, como decía, que adquire a condición de ben de dominio público, xa só pode perder se hai unha resolución expresa da administración pública de desafectación dese ben ao dominio público. Sin resolución expresa de desafectación, nunca pode perder esa condición de dominio público por máis tempo que pase, e por máis tempo que pase en posesión de persoas privadas como é este caso. No caso desas dúas estatuas de Isaac e de Abraham, que demanda o Concello de Santiago, e eu coñezo ese caso por noticias de prensa e por ler o caso na prensa. Non coñecín nin como se presentou a demanda, nunca lín a demanda en sí. É certo que por algúns detalles que apareceron na prensa e sobre todo tamén por noticias de prensa, por certos documentos que al menos na prensa se deron a coñecer xa cando había unha sentencia de primeira instancia desestimando a demanda, probablemente argumentada de outro xeito, mellor o resultado fora distinto. Pero aí o único que se acreditou é que non se sabe si por compra ou por calquera que fora o título estaban en poder da familia Franco. Ves que en principio non tiñan esa condición ou non se acreditou que tiveran esa condición de bens de dominio público. O que cuestionaba é, bueno, miren, ustedes non teñen título para adquirir esas estatuas, non temos título, non podemos acreditar unha compra-venda, non podemos acreditar unha donación, pero que si podemos acreditar, vostede mesmo está dicindo na demanda, e que dende o ano, non lembro exactamente, pero dende o ano X, estámoslas posuindo, e estámoslas posuindo de xeito, chamamos jurídicamente, de xeito pacífico e de un xeito ininterrumpido, e por eso acabamos adquirindo. E además, tendo en conta que no caso das estatuas, que jurídicamente son bens móveis, non son edificios, non son inmóveis, o período de tempo que se pide para que se adquiran por ese decurso do tempo, por esa prescripción adquisitiva, esa usurpación, é moito máis breve. Con 6 anos basta para adquirir esa propiedade. Creo que probablemente, e aquí xa estou falando por casi que por falar, pero probablemente a demanda do Concello de Santiago debeuse plantexar noutros termos, e probablemente tamén partindo de esas estados, se son do Mestre Mateo, como ben do patrimonio histórico-artístico. A pregunta era como é posible que xogue nun sentido ou noutro a resposta. Aí partimos do feito de que tamén teóricamente algún día, o pase que é o problema de, por aí se imagino que estará esa dúbida sobre se son as mesmas ou non. Se algún momento foi ben público, non se podría volver atrás, entendían da resolución. Imagino que estaría hecha de las manos. Sí, pero bueno, hai certo que tamén no que aparece na prensa hai certas argumentacións que van a sentencia chamativas, non? Entre outras, a falta, que chamamos, digamos, a falta de identidade desas estatuas, é dicir, como se a estatua do Mestre Mateo houbera corrompido.
Como Picasso. E se queredes falar del tema, te podo presentar a ti o abogado e o o mestre Mateo. Por eso me estaba dicindo... Dixeron no principio, non se nada nada. E é certo que nos asuntos jurídicos é moito máis doado falar unha vez que tes a sentencia e analizar a sentencia e a demanda, porque xa ves os fallos, non? Eso... Pero sei que colle un cabreo monumental. Eso somos bastante a comentar a sentencia unha vez que ocurrido, e como os economistas que explican por que houve unha crise unha vez que se produciu a crise. Sei que se queredes un día, podes abrir. Tamén algo ten que ver quen é o suizo. Sí, eso que dicía él. Pero non sei. O dereito non é unha ciencia matemática, e efectivamente nas argumentacións xurídicas hai componentes sociolóxicos, hai componentes... familiares. Sí, e efectivamente, cando simplemente nun contexto académico, analizamos unha norma ou analizamos unha resolución judicial, unha sentencia, e que non simplemente utilizando un principio un diálogo con argumentos exclusivamente científicos e chegamos a conclusiones e consecuencias distintas, tanto máis se estás resolvendo, e obviamente estás resolvendo conforme as túas propias conviccións e con as túas propias experiencias vitais. Ese elemento está sempre presente nas resolucións judiciais. Sí, eu sobre esa cuestión quería preguntar, bueno, a mí pareceme que sería fundamental insistir moito no tema dos ovos e as galiñas, non? Porque eu penso que é unha prova contundente, non? O que pasaba, había que vender os ovos tanto o inventario do que é o villaje do Pazo de Meirás é absolutamente, sorprendeume o grau de detalle que había en todos esos documentos, porque había hasta o número de, de cubertos que había e de platos e de distribución das estancias e quen saía, quen entraba e quen dormía en cada estancia. Está todos os anos absolutamente documentado, manuscrito, non utilizaban un mes para hacer ese. Eso antes de que fueran os netos. Despois me imagino que quen entraba, quen salía, quen dormía. Todo. As visitas aos puros que se fumaban, onde se compraban os puros e onde se compraba o pan cada día e o que costaba cada polo, cada barra de pan que se comía. Está todo. No, a cuestión, aparte dos ovos, que sí, pero lo digo en serio, xa se comentou que depende moitísimo de quen xulgue, non? Sabes que tribunal vai? Sí, bueno, agora decía, está no xulgado de número 1 de primeira instancia de aquí, de Coruña. Sí, que a pregunta sí que a pregunta vai máis aló de ese mero dato obxectivo. Partido difícil. No, eu diría que non. Eu diría que non, que simplemente facendo un análise obxectivo de xeito que e dos argumentos e da prova que acompaña a demanda e dos argumentos da oposición á demanda. Se nos quedamos nun simple argumento obxectivo e prescindindo, neste caso, que obviamente ten un profundo componente social, e político, e prescindindo tamén de quen vai ser a xulgadora. A xulgadora, académicamente e intelectualmente, merece todos os respetos e toda a mellor consideración como xulgadora. Pero, e a que me preguntaba aquí antes informalmente, creo que a demanda ten moitos visos de prosperar polos argumentos que utiliza e pola prova moi contundente, prova documental. Hai que dicir que a abogacía do Estado pasou meses. Sí. E que ademais os que de cando en vez non chamaba
Entón, a memoria histórica chamamos un par de veces para pedir determinados datos, etc., pero non dicía ningún. Bueno, que tal vai iso? Nada, tú tranquilo. Adiós. O resultado das estacas mermou de alguna maneira as expectativas de éxito? Non, son casos totalmente distintos. Mas o artigo que está tamén neste número de Dial de Fernando Souto, o método Meirás, é certo que Que Y no te puedes hablar más de mí. Cambia un no lo voy a cambiar, porque creo lo que voy a decir, ¿no? Si é suxestivo, e si é suxestivo e é tamén todo sociolóxicamente, sin dúbida, e tamén no contexto de digamos, a recuperación da memoria histórica. Pero é certo que cada un dos casos, xurídicamente, hai que tratarlos de maneira, de xeito individualizado. Fundamentalmente, se queremos que teña éxito. E todos esos casos só van ter éxito se hai unha resolución judicial que recoñeza ese argumento excepcional. Partindo dese contexto, que certamente neste momento parece que é máis favorable, pero ten que ter un análise xurídico individualizado para cada un dos casos. Non é o mesmo caso de Meirás que outras das residencias da Cornide, e non son os casos similares. Son casos similares para argumentar unha demanda que, obviamente, é a única vía que hai para a recuperación, obviamente, a expropiación. Hai outra que tomar o Palacio de Inverno. Sí, efectivamente. Entendo que o recorrido judicial vai máis algo do xulgado de primeira instancia. O recorrido judicial vai hasta o Tribunal Supremo. É dicir, o recorrido judicial 6-7 anos. 6-7 anos desde xullo de 89. Sí, teremos unha primeira sentencia a volta do verán, probablemente. Teremos unha sentencia de apelación a volta de un ano a contar desde esa primeira sentencia e despois teremos probablemente un recurso de casación. Pero o Pazo non entra en propiedade del bienes público hasta o final. O Pazo non entra... Bueno, vamos a ver, se hai unha sentencia favorable en primeira instancia, podería ser pedir unha execución provisional desa... Poderías. Non se vai pedir. Formo parte da abogacía do Estado. É unha decisión política. Entón xa temos un tema de presión. Habrá que decir... Bueno, primeiro teñamos a sentencia. Na próxima manifestación que diremos... Hai que empezar a convocar as pasadillas. Non se me escracha Pablo Iglesias. Bueno, a abogacía do Estado, a xefa da abogacía do Estado está bastante próximo ao caso, non? E próxima a Coruña, non? Por eso digo. Bueno, próxima xeográficamente. Claro, debe coñecer o caso de primeira mano. Sí, coñezo. É aquí. Teño entendido que ese día que veu ver o agasallo, non, que o levar Franco no 38, pola mañá estivo na catedral, xa se contou aquí, un golazo, pero a parte da aperta ao apóstolo, creo que se lle impuso a espada de Deus a Franco, o que era arcebispo, non? Pode ser. Porque ademais coincide que esa famosa foto que hai na porta da catedral, co brazo erguido e tal, é que fixose ese acto medieval, digamos, de imponer a espada de Deus. Non era por comentar se sabíades algo da espada de Deus, dunha historia. Sabes? O que sí xogaba moito o elemento simbólico era brutal, que a creación dun novo ano xacobeo únicamente, non creo que fora só por isto, evidentemente, senón que por o espírito da cruzada e todo isto, non? Non creo que houbera outro dirixente que fora capaz de impoñer a Iglesia Católica un ano xacobeo ou algo semellante.
non creo que houbera, non sei, Sí, pero... outro dirigente que fora capaz de nomear os obispos. Pero se beneficiaron mutuamente, Igrexa. No, claro, pero eu quero decir que o poder de Franco é moito maior que únicamente o apoio da Iglesia. Claro, poder simbólico. Franco ten corresponsales de guerra que están facendo a figura a súa imaxe dende a guerra de Marrocos. O de Franco non é este general victorioso que de repente aparece, non, está fraguándose a súa imaxe dende a guerra de Marrocos, moi ben ademais. Nin era o miña xoia para aparecer Para nada, para nada. Non é este de voz aflautada, non. Algo máis, Eso foi cando perdeu parte das súas extremidades. Pode ser. A propia, como decía, a propia doación que lle fai no ano 38 que o pergamino é ofrenda doazón, pero ofrenda aí, as ofrendas son os deuses, non? Neste caso estaba ante o propio documento. A verdade é que hai testemunhas que falan de que Franco creía isto, Franco se creía a sí mismo predestinado por recibir, o sea, non é nada. Xo comentas Sí, que hai que ter en conta que o apóstolo era quen nomeaba cabaleiros os reis medievais. O sea, isto ten unha tradición xa dos séculos XIII e XIV que era, os reis eran investidos cabaleiros porque quen investiga cabaleiro o rei. Era unha imaxe do apóstolo Santiago, patrón das España. que eso supoño que aí hai unha recoller esa cousa medieval de que o apóstolo o que o, bueno, pola man do arcebispo, que o nomea cabaleiro, que fai cabaleiro de Deus, etc. Pois moi ben, entón, moitas grazas para todos, pola vosa presenza e as luces de la No,